España aposta por seguir estreitando lazos coa Arxentina a través do peche de novos acordos en materia de infraestructuras co país austral. É o que sinalou o ministro de Fomento, Íñigo de la Serna, no marco dunha visita a Bos Aires en que tivo a oportunidade de reunirse con integrantes do Executivo arxentino. España e Argentina están a vivir un momento maravilloso nas súas relacións bilaterais dende a recente visita do presidente Mauricio Macri a Madrid. Así o definiu o ministro de Fomento, Íñigo de la Serna, durante a súa visita a Bos Aires, onde ademais asegurou que a súa canteira pechará nos vindeiros meses contratos en relación a materias de infraestructuras coa Argentina. De la Serna mantivo un encontro co ministro argentino de Transporte, Guillermo Dietrich, e tamén co titular da carteira de Interior, Obras Públicas e Vivenda, Rogerio Frigerio, nun ano electoral onde o investimento público será protagonista na xestión de Mauricio Macri. Ahora que volvemos a retomar esos lazos de colaboración, yo creo que para Argentina y para España surgen enormes oportunidades de cara al futuro que vamos a intentar aprovechar. O ministro de Fomento resaltou o potencial das empresas españolas de obra pública para os proxectos que o goberno argentino está a artellar. Por outra banda, de la Serna foi o encargado de clausurar o Foro das Cidades de América Latina cara aos desafíos globais, onde destacou, dada a súa ampla experiencia no eido municipal que ten como exalcalde de Santander.